Santo. Viacruces dos homes. Filas e filas de homes recorren as rúas vivairenses orando e cantando. Os fillos van cos seus pais nesta procesión de gran recoximento. Polo centro, unha fila de penitentes portan recias cruces de pau. Moitos van descalzos. Ao final vai o Cristo da agonía. O Cristo da agonía é unha impresionante talla do autor Rivas, máis longa co tamaño natural. Organiza a procesión a Irmandad das Sete Palabras.